Por muchas veces que yo caiga herido, yo voy a estar dispuesto a luchar por lo que pienso. Este fin de xira significa para nós fechar unha maravillosa porta e abrir 1000 ventás distintas. Con todas nós, Loitamada! Estábamos así un pouco nerviosos, como que a venta de entradas foi así a última hora. A cantidade de xente que temos hoxe que é algo inusual para toda esta cantidade de almas nun mesmo recinto. Vernos tan queridos por tanta xente que nos ven a apoiar, por tantas colaboracións que veñen botarnos unha man. Tocar en Galicia es un placer, también muy emocionante, ¿no? Que vamos a tocar en una sala como la Capitol, es nuestro último concierto, tengo ganas ya de tocar, creo que va a ser una noche inolvidable. Bueno, estamos aquí por última vez, pero es la hostia. Son Olaia Maneiro de Tanxugueiras. Eu son Nervo, toma dos. A escena galega é moi necesaria para poder conservar o noso idioma, a nosa cultura, a nosa tradición, poder acercar a xente máis nova a que escoiten pois outros estilos de música. Que tamén as bandas, ao mellor pois non están tan de moda, teñen o público que as segue e poden encher unha sala como a Capitol. Son Meris e fun a trompetista de Loitamada durante esta xira de Rematou Simulacro. O especial que ten Loitamada como grupo é a reivindicación e o activismo. Sempre colabora connosco a Plataforma Lloa Viva, sempre fai alegato nos seus concertos sobre esta loita, igual que outra loita, non? O pobo palestino, contra a mina de Touro. Ten cancións con mensaxe. Un compromiso social ambas bandas, moi similar. ¡Palestina vencerá! ¡Venceremos! Se tivera que definir a Loitamada en 2 palabras, definiría como compromiso e unidade. Al final o grupo sufreu varios cambios na alineación, por decirlo así. É que a nova banda estamos moi compenetrados e está funcionando moi ben. Realmente máis que un final é un punto de inicio, non? Como unha guinda a todo este ano que levamos. Non recordo cantos concertos, pero foron moitos. Non estaba acostumada a tocar en estos escenarios para tantísima xente. Botamos a vista atrás e vemos unha xira maravillosa que nos axudou a medrar e agora creemos que un punto de inflexión, romper un teito para seguir rompendo e rompendo máis e caminando cara adiante e cara arriba. O concerto de onte foi increíble. Para ellos era súper importante, se llenó la Capitol, la gente del público súper bien. E o feito de estar detrás do escenario nos camerinos con toda a xente foi como, wow, artista. Pasámoslo en grande, a verdade, todas as colaboracións que viñeron, os colegas vascos, foi unha gran noite. Houve unha sintonía, unha conexión, unha enerxía e con eso nos quedamos, eso que queremos que perdure. Un soño feito realidade, estou vendo vídeos hoxe e a verdade é que ese formato de compromiso e de banda que queríamos ter e o conseguimos e estou super satisfeito. Moita falta de restaurarnos agora que temos este contubernio de confraternización. Nos en Galiza temos unha tradición, ninguén se pode marchar con fame. En Loitamada todo o mundo ten sitio, eso é o primeiro. Esquerrik asko, ongi etorri, benvidos a Galiza, comunidade, compañeirismo, amizade, irmandade, fraternidade, eses son os valores que nos unen como povos. A Maica Herri Borroca Bacarra, distintos povos unha mesma loita. Para nosotros es un placer volver a Galicia porque esto empezó hace años con Nao, con O Dólar en Mintzoa, algo musical, algo cultural. Desde Euskal Herria decir que es un placer. Bebede, comede e fagamos festa. Na, na.
Na nosa música máis tradicional falase de quen somos. É unha forma de expresión e de conectar ca nosas raíces e ca nosa xente. Un montón de festivales que ademais apostan por a música de aquí, a música en galego, reivindicativa, tradicional, de canto máis mellor. Vidas foliadas. Así, as foliadas musicales. Este ano 2025 para a Loitamada vense o noso terceiro disco. Que xa levamos o traballo a medias, porque xa estuvemos ao mesmo tempo compoñendo. Con Kaki volvemos a Euskadi. Esperamos que sea un ano cheo de conciertos, a ver se podemos estar cada fin de semana por aí rulando, que despois do de onte, sabes, temos un subidón. A verdade é que somos animalciños de directo, parar 2-3 meses xa nos vai costar, Yo pola mañá xa o primeiro que lles puxen foi cando empeza a seguinte xira. Isto foi como unha especie de encender a mecha e agora como un avión. Que sigan traballando, que sigan medrando como banda e con moitas grazas escutar as cancións novas, o novo disco e ver como van evolucionando. Moitísimas gracias por contar con nós e que o traballo que fan é increíble dentro da nosa música e tradición galega. Que aparte que son un grupazo, que os quero moitísimo a todos. Muchísimos éxitos, muchísimo amor y que a música siga viva, sempre.